Esta semana, tanto Ribela como Liripio estiveron no centro de atención informativo pola búsqueda dun señor de 80 anos que se perdera nos seus montes. Tras 10 horas de búsqueda, a Garda Civil conseguiu atopalo. E antes de entrar en detalle nesta noticia, repasábamos o resto de titulares da semana. Unha muller recibe atención sanitaria tras intentar extinguir un incendio nunha vivenda. 100.000 persoas ateican Santiago de Compostela para manifestarse contra Altri. O Concello presentou os seus orzamentos. A estrada a Vinseiro terá unha pequena variante. O xornal semanal con Rubén Rosende. Hoxe o xornal semanal gravámoslo aquí, nos montes de Ribela de Liripio, porque gran parte da actualidade informativa estivo centrada nel. A Garda Civil estivo buscando durante máis de 10 horas a un señor que se perdera neles e conseguiu atopalo ás 4:30 da mañá do pasado xoves. O varón, residente en San Miguel de Castro, dirixírase á zona para pasear tras xantar, pero desorientouse e rematou co coche na cuneta. Ao sair do vehículo, caeu. Chamou a súa familia e o seu afillado fixo mesmo co 112 en torno ás 6:30 da tarde. Desde o 112 estiveron en continuo contacto co desaparecido para conseguir localizalo, pois como o seu terminal estaba vinculado a un teléfono fixo, era imposible xeolocalizalo. Ás 4:30 da mañá, a Garda Civil conseguiu atopalo e foi trasladado ao centro de saúde para prestarse atención sanitaria. Na súa busca, ademais de axentes da Garda Civil, participaron un equipo de drons da Axencia Galega de Emerxencias, membros do GES da Estrada, integrantes do Servizo Municipal de Protección Civil e axentes da Policía Local. En Tabirós, unha muller tivo que ser atendida polos servizos sanitarios tras estar intentando apagar un incendio que se declarara nunha vivenda. O lume puido orixinarse na decoración de Nadal da vivenda e só afectou ao recibidor grazas a que os veciños procederon a extinguilo. No interior non había ninguén porque trátase dunha segunda residencia. Parte da actualidade tamén se concentrou o pasado domingo cando máis de 100.000 persoas manifestaronse en Santiago contra o proxecto de Altri que se pretende instalar en Palas de Rei. Lembremos que, según algúns organismos, ainda que non afecte de forma directa á estrada, sí que vai afectar á Ulla. As plataformas Ulloa Viva e en defensa da Ría da Arousa, organizadores da manifestación, aseguraron que esta estivo á altura do prestixio do ano 2002. Ata a capital galega fletáronse 40 autobuses. Ao longo da manifestación estendeuse unha tea azul que representaba o río Ulla. A alta afluencia de xente fixo necesario balear en a todas as ocasións a Praza do Obradoiro e a ler 2 veces o manifesto, porque aínda había xente que se atopaba na saída da Alameda Compostelá. Na manifestación participaron representantes do BNG, do PSOE e de Sumar, ademais de asociacións ecoloxistas. E non é a variante máis desexada, que é a da Nacional 640, pero a Deputación vai construir unha variante para a estrada de Vinseiro. O novo trazado substituirá o actual cruce con Nacional 640 por unha conexión coa rotonda das Colonias. Contará cunha plataforma de 7 metros de ancho con carrís de 3 metros e arcén de medio metro de ancho a cada lado. Tamén terá cunetas para a recollida de pluviais. A obra custará 216.000 euros que serán aboados íntegramente pola Deputación, pero o Concello destinará 54.000 euros para pagar as expropiacións aos propietarios afectados. O proxecto xa se atopa redactado e só faltan os permisos sectoriais, que se agarda que estean nos vindeiros meses. Prevese poder licitar as obras na segunda metade de 2025 para comezalas a principios de 2026. As obras terán unha duración de 4 meses. Os gastos que mencionamos para esa variante xa aparecen recollidos nos que serán os presupostos de 2025. Vanse incrementar as partidas destinadas ao persoal para poder pagar a RPT, a luz para axustar os prezos actuais e pagar os atrasos e o servizo de axuda no fogar. En canto ás subvencións, entregaránse entre 500 e 3.000 euros ás asociacións do rural para organizar eventos culturais e festivos. Ata 100.000 euros a eventos e clubes deportivos mediante un novidoso sistema de concurrencia competitiva. 85.000 euros a escolas deportivas, 10.000 euros a escudería estradense, 40.000 a ACOE e 15.000 euros en concurrencia competitiva para fomentar o asociacionismo juvenil. En canto ás festas, aportarán 60.000 euros ás do San Paio e algunhas das bandas municipais ás festas do rural.
No tocante ás inversións, resérvanse 50.000 euros á elaboración dos proxectos cos que concorrer os fondos ETI. 53.000 euros serán para a expropiación dos terreos para a construción da variante da Estrada de Vinxeiro. Tamén se destinarán fondos a Traída de Endingoi, a creación dunha zona verde e de aparcadoiro na Garbelleira de Belania e ao premio Ramón Berea. Iso sí, estes orzamentos á oposición non lle gustaron. Luís López Bueno considerou ridículo o apartado das inversións e lamentou recortes en promoción económica e comercio, agro, recollida de lixo e investimentos, e o incremento dos gastos en alumeado público cando o PP prometera reducir os gastos neste apartado. Acusou a Louzado de mentir cando asegurou que os presupostos fixáronse sen aumentos nos impostos, porque, según comentou o socialista, modificouse o rueiro fiscal. Para os socialistas vai ser un ano perdido nalgúnas materias que consideran importantes. Desde o BNG afirmaron non entender o triunfalismo do PP porque venden como logros os atrasos. Tamén lamentaron que non se incluíra ningunha proposta dos nacionalistas. A Deputación de Pontevedra repasou esta semana a inversión que fixo na comarca. A Diputación invertiu 2,5 millóns de euros na estrada. Os cartos destinaronse á reforma das piscinas, á construción do módulo coberto e á mellora de viais. En Forcarei a inversión cifrouse en 430.000 euros, que foron adicados á compra dun camión do lixo e á mellora do pavimento en Francisco Filgueiras. A AGAS acolleu o terceiro Congreso Internacional de Incendios Forestais Interlumes. Nel houve unha serie de faladoiros e mesas redondas. Os apartados tratados foron os modelos de extinción de incendios forestais e a súa prevención, celebrándose mesas redondas sobre os modelos de extinción en España no pasado, no presente e no futuro, e sobre a xestión forestal no século XXI. O vandalismo volveu a estar de actualidade esta semana. En Loimil apareceron queimados varios contedores do lixo. Ademais, fixáronse pintadas nas marquesiñas e trasladáronse sinais de outras parroquias ata ali. A asistencia a gala solidaria da Fundación Andrea superou as expectativas, chegando a duplicar o número de entradas que se agardaba vender. En total, recaudáronse 8.104 euros. O 59% dos asistentes á feira de antigüidades realizou algunha compra. Quen pudera ser adiviño para saber que número tocou no sorteo da lotería de Nadal. Pero como non somos adiviños, e isto estamos grabando a sábado, pois non lles podemos contar nada máis sobre el. Farémolo a semana que ven, en caso de que tocara algo aquí na estrada, que eu veia que sí. Pero mentras, esta é a programación da vindeira semana de Nadal, tanto na estrada como en Forcarei. Mañá luns ás 6:30 teremos pasarrúas polo centro da estrada e un espectáculo de maxia na Porta do Sol. Ás 8 celebrarase a Gala do Deporte. O martes, día de noite boa, pola mañá haberá un mercadillo de produtos de Nadal no novo mercado. Ás 12 será a San Silvestre Acuática na piscina climatizada e ás 6 a cabalgata de Papá Noel. Na xornada de Nadal poderemos ir a andar coa fervenza do Zande e o xoves contarase coa presencia dos boleches no principal e con historias do mundo grande na sala da banca. O venres ás 7 da tarde presentarase unha nova edición da revista Miscelánea no MOMI e ás 8:30 actuarán as Lerchas e o Padre Xiao no principal. O sábado haberá unha rondaia co Centro Cultural a Merced de Chaín, sesión vermú como a Río na zona dos Viños, concerto de Brásica Rapa en Calvo Sotelo e o espectáculo Carmen sempre túa no principal. O domingo será o turno do concerto de corais parroquiais na Igrexa da Estrada, do de Brinca vai diante da Sala da Banca e das entradiñas de Nadal da Banda de Gaitas de Pontevedra no principal. En Forcarei este lunes comezarán os campamentos de Nadal e Papá Noel fará unha pequena ruta polas rúas de Forcarei e Soutelo de Montes. O venres a Asociación Can de San Roque representará unha obra de teatro no Auditorio Soutelo de Montes. O sábado poderase visitar o Castro de Loureiro co arqueólogo Iván Soto Cardesín e o domingo haberá unha sesión de cine no Colexio Nosa Señora das Dores. E xa que se achegan estes días grandes do Nadal, imos facer un breve repaso á previsión meteorolóxica. Para a vindeira semana agárdanos días olleiros e temperaturas que algúns días poden ser bastante altas para a época do ano. E agora, antes de rematar, facemos un brevísimo repaso polas noticias de Forcarei. Os rapaces de infantil e primeiro e segundo primaria do Colexio Nosa Señora das Dores compartiron unha mañá cos maiores na residencia do Málaga.
Alí intercambiáronse postais feitas por eles mesmos e os máis pequenos representaron as actuacións que teñen preparadas para o Festival de Nadal. E agora sí, xa poñemos punto final a este xornal semanal. Vémonos a semana que ven no que será o último deste ano. Que teñan unhas felices festas.